As delegadas da CIGA Saúde no Hospital do Barbanza denuncian que a OPE convocada polo Sergas para as prazas de difícil cobertura non está a solucionar os problemas que xa rexistraba o hospital en determinadas especialidades. Este hospital saen 4 plazas de medicina interna, 2 de análisis clínico, unha de radioloxía, unha de traumatoloxía e unha de anestesia e unha de xinecoloxía. A realidade é que non son prazas reales, a xinecoloxía queda a persoa que está, en radioloxía marcha unha persona e ven outra, supoñemos que se incorporará, teñen un mes para incorporarse as persoas, que se incorporará no plazo límite, non o sabemos, en análisis clínico tamén se marchan 2 personas e veñen 2, polo de agora ningunha se incorporou. Cantas plazas saliron? Que eso sería estabilización, non novas plazas, estabilización. Entonces, por exemplo, en pediatría saliron, porque pediatría se resolveu antes. Aquí viñeron 2 personas novas, pero se marcharon 2 persoas. E das 2 persoas novas que viñeron, unha estaba en Santiago facendo gardas aquí, co cual nós en estes momentos temos o mismo persoal de mañán e unha persoa menos para facer gardas, vale? Os casos máis graves están en radioloxía, con tan só 2 médicos fixos para realizar gardas, en medicina interna, onde xa partían dun importante déficit. Nesta última, convocáronse 4 prazas, aínda que a previsión é que só se cubran 2. O titular dunha delas xa asinou o contrato a pasada semana, pero segue a traballar no Hospital Clínico de Santiago. Resulta que unha desas persoas se incorpora, firma a súa praza un xoves e aquí ainda non está traballando. Nos dicen que se vai incorporar os xoves. Porque, mentras tanto, sigue traballando no clínico. O que decimos é que aquí hai 2 varas de medir, non? Son unhas prazas que hai que no momento que decides firmar tes que incorporarte, pero sigue sendo o que nos decimos que o feito de depender do hospital, da área sanitaria, cando se crearon as áreas integradas e a área sanitaria Santiago Barbanza, para nós foi o principio do fin deste hospital, porque os xefes de servicio priorizan o hospital clínico sobre o noso hospital. Entonces, en un servicio donde desde hace varios anos estamos en -3, desde donde pacientes de máis de 2 anos levan esperando a ser atendidos na consulta, deciden que é máis importante que esa persona que firmou o seu contrato aquí pode esperar, é imprescindible que este unha semana máis en Santiago, que non sabemos que, porque hubo presión para que seguira en Santiago máis tempo. A falla de internistas que se ven mantendo dende hai anos implica que haxa pacientes á espera dunha revisión dende principios de 2022.